A Facultade de Educación e Traballo Social do campus de Ourense sumouse este xoves ás celebracións co gallo do Día das Letras Galegas, cunha xornada titulada De Rosalía a Begoña Caamaño, as letras galegas con voz de muller. É unha festa de identidade. Como sabedes, na nosa facultade temos un lema, que é aquel que di ser diferentes e ser existentes. A diferenza está precisamente en sabermos cal é a nosa identidade, na inclusión, nese respecto á diversidade e, sobre todo, pártese sempre do coñecemento. Presentáronse traballos audiovisuais feitos por alumnado do centro, arredor da autora homenaxeada este ano e nos que reinterpretaban contos tradicionais. Tamén houbo unha conversa con Ana Romaní, titulado Compromiso en feminino, e a lectura do relato Xogando con Begoña, a cargo de Maica Aguado. A sesión rematou cun concerto do músico e profesor da facultade Xosé Constela, no que dialogou cos textos xornalísticos de Begoña Caamaño. Facer da universidade un lugar onde a lingua e a cultura galegas non só se celebran,